Moitos negocios do Barbanza pechados dende hai case 2 semanas non poderían asumir o custe derivado desta crise se non fora pola xenerosidade dos propietarios dos locais. Algúns restaurantes e comercios xa compartiron en redes sociais a súa gratitude despois de que lles aprazaran ou mesmo lles perdoaran o pago do alugueiro mentres permanezan pechados. Sen embargo, Stop Desafiuzamentos advirte das posibles consecuencias despois desta situación puntual de urxencia. E que cando volvamos á normalidade, a economía de moitas familias quedará moi tocada, polo que é preciso artellar mecanismos legais que garantan o acceso a unha vivenda digna. Estáse paralizando as execucións hipotecarias a través de moratorias ou lugares sociales, pero iso non vai ser permanente. E no tema de alugueres entre particulares, aí está habendo máis cantidade de execucións, non? De lanzamentos. Entón, claro, iso que ten que garantizar as administracións, en este caso a Xunta de Galicia e o Goberno Central, é unha serie de medidas onde todo o mundo teña dereito a unha vivenda mínima, a unha vivenda básica, a través dunha renta. Non só o bono social é suficiente, que lle pagan case a mitad do aluguer, e hai xente que apenas ten recursos, os risgas son cantidades mínimas. Ademais da vivenda, insisten na necesidade de garantir outros servizos básicos. Neste momento, estáse a rexistrar a colaboración de numerosos particulares e empresas que doan alimentos e outros artigos de primeira necesidade. A plataforma chegan algunha colaboración de algunhas empresas particulares, principalmente de conserveras, como Ignacio González Monte principalmente, e estamos facendo un reparto máis ou menos de xente que temos, non? Anotada porque estuvo afectada no seu momento por problemas hipotecarios. A pesar desta gran resposta social dende a plataforma, insisten na precaria situación en que quedarán moitos cidadáns, polo que instan as administracións a tomar medidas para paliar os efectos socioeconómicos desta pandemia.